Alugou esta casa hai case 3 anos, herdada dos pais, coidada con mimo. Despois de 17 meses sen cobrar e dun longo proceso xudicial, acaba de recuperar este vertedeiro. Aquí non hai nada que me sirva, teño que tirar con todo. É como se fora un contenedor de basura, é feito unha ruína, porque isto é insaludable para vivir. Como vivían aquí? A verdade é que non o sei. Dentro non se entende como vivía unha muller viúva con 2 fillos maiores de idade e 2 cans que en 3 anos non saíron á rúa. Os meus veciños nunca viron os cans fora, o sea, que os cans cajaban e mixaban o que era dentro da casa. Está a prueba porque o suelo está todo cheo de merda dos cans. Hai kilos de excrementos, de residuos de todo tipo entre os que cociñaban, comían, se aseaban e durmían. No cuarto desta rapaza máis nova, duns 18, 19 anos, o desorde e os buratos no colchón son o de menos. E por non baixar ao baño de noite, pois mixaba dentro dunhas botellas porque están ali á vista que se poden ver. Platos de macarróns, colillas de tabaco e do que non é tabaco, Voan as moscas e saltan as pulgas e faltan palabras para describir o cheiro que é dos que calan a pel. pero incluso a hora de noite, cando desperto, noto como un olor na nariz. E é este olor que hai aquí, porque este é un olor nauseabundo, este é un olor que che entra che pa piel. Pois pasará de 40 ou 50.000 euros, porque aquí non me vale nada. Nin as portas, nin os muebles, nin os baños, nada, non vale nada. O seguro que o ten cóbrelle no mellor dos casos un 10%. Ganada a primeira batalla, quedalle aínda moito trámite que pelexar antes de poder ver a casa como a deixaron seus pais.